Mira, ando buscando quen me pode axudar cun problemiña que teño. E igual ti sabes de alguén que ande niso. Como estamos para sacar o álbum, o drama e toda a pesca diso viranos moi ben. Anda picado cun tipo, un tal Rob 49, que é un fillo de puta perigoso, así que levará todas as culpas el. Vale, directo ao asunto. Reíname iso. Pon un axente con radio a vixialo. Zona de descarga? Poñede un axente tamén. Seguro que non hai entradas por atrás. Operación da Policía Federal en marcha. Marche ou retírese a distancia segura, grazas. Comprobade túnel de servizo. Como dixo que se chamaba? Majestade? O prisioneiro que solicitou. Collérono pelexando, destruindo propiedades, ameazando as persoas. É un mestre do aire. A Fiscalía consideraba que estábamos aquí para decidir sobre a substitución de abogado. Non para darlle azos á teoría a medio cocer. Iso aí mete a bomba e pum, non? E fai pum, non? Di que cor é o planeta vermello. Ti víchelo. Hai moito divorciado. Hai moita xente sen nada que perder. Xente sen medo. O planeta ou a planeta. É planetofobia. Claro. E ademais é unha movida superpatriarcal, porque ten forma, xa o ves, é como un aquel fálico con mísiles, non? Ei. Que estades facendo? Esta praia é privada. Se queredes facer uso dela, tedes que pagar. Os socorristas do Perpetuo Socorro controlamos esta zona.